esperanza aberta cando nos mesmos, destesme o agasallo, o reconhecemento máis bonitiño, máis fermoso que me podía haber dado. En xeral, máis que a dinámica ou o labor dun ano, primouse a trayectoria. Entón, eran nomes de moito peso que trascenderon de per se, aínda que tamén houve elementos, a meu entender, revolucionarios subversivos. Quero dicir, premiar a Mercedes Peón na música e non só por intérprete, senón pola súa capacidade de crear un novo discurso sonoro. Aí os premios sí que marcaron un chance de diferencia e de estilo. O Premio Nacional da Cultura Galega na modalidade popular de base, diríamos a máis plena de autenticidade, representa a combinación de un esforzo colectivo. Síntome moi honrado. Quixera agradecer primeiro aos organizadores e vou lembrar-se da arquitectura. E se for posible, sería mellor lembrar-se máis da arquitectura de menos dos arquitectos. É un reconocimiento importante para o Laboratorio de Formas, porque eu son un socio do Laboratorio de Formas, pero outro é o Concello da Coruña a través da Fundación Luís Seoane e outro é a de Albalá, comprende? Somos tres os que estamos aí, entonces eu estou moi satisfeito de que lle dieran ese premio. Tomar pola orela, mirei a pasar na frente unha estrela, no bico un cantar. O científico, aínda que bebe fontes universais e teñen os novos métodos que na altura dos seus objetivos, os seus horizontes de traballo, debe ser home do seu tempo e do seu espazo, polo que debe enraizalo sempre nunha terra e nunha cultura determinada. Para rematar, quero compartir este reconhecemento con todos os que partindo dun traballo científico que procuramos que sexa serio e riguroso, tentamos facelo asequible ao conxunto da sociedade. Nos supón o reconocimento dun traballo feito, dun proxecto global, un proxecto global feito con unhas premisas, non? Que foron confiar en nos mesmos, confiar na nosa xente, nas nosas empresas, confiar nos nosos recursos e nas nosas posibilidades. Eu alegro, felicito a Consellería, felicito a todos que tiveron esta idea. Nunca é tarde para facer cousas boas, e para facer cousas que non están ben, sempre son oportunas, sempre chegan a tempo. É unha pena que non se fixera, bueno, unha pena que non se siga facendo. Considero que son importantes uns premios que se chamen nacionais, que inclúan todas as manifestacións e todas as expresións, tanto aquelas que usamos en común, por exemplo, o cine usamos en común, como aquelas de unha fasquía máis particular, e que creo tamén que ademais é un modo de visibilizar esa escolma e esa escolla que se vai facendo gradualmente e pola que cada país se representa, nós e calquera outro país do mundo. Eu creo que é un acto de orgullo, de afirmación que a min me gusta moito. Eu estou moi contento de que por fin se atravesen a chamarlle as cosas polo seu nome, porque ás veces a xente confunde a palabra nación coa palabra Estado. Galicia é unha nación, non é un Estado, é unha nación, entón o que corresponde premios nacionais, por que non? Bueno, o que quero é agradecer que me den este premio, é moi contento, agradecer aos meus pais que están aí, que vieron a agradecer a mi compañera, e a Dítorio a Cambados, que formamos este nome me direi, ese me aquelo de que somos todos galegos menos de Cambados. E tamén quixera compartir, se non compartir, por lo menos facer partícipe deste premio aos meus camaradas da Frente Popular Galega. E tamén a todos os homens e mulleres que en Galicia e no mundo viven baixo e actúan e soñan e aredan baixo o signo da estrela vermella de 5 anos.
e digamos que é maravilloso que por fin as institucións recoñezan o noso carácter de nación, de colectividade creativa e que a cultura galega pois se signifique desa forma colectiva, de, digamos, lógicamente, de amor colectivo. Parece que sempre estábamos condenados a ser unha cultura periférica e que se non triunfabas noutra parte do mundo nunca podías ter un recoñecimento no teu país. Agora, polo menos formalmente, e con toda a pompa e o esplendor, as cousas principian a cambiar e iso sí que me parece algo realmente fermoso.